Onte pola mañá recibíamos a nova dende Libera de que o vindeiro 3 de febreiro a provincia de Pontevedra acollerá o campeonato de caza de raposo entre os concellos de Cerdedo Cotobade, Campolameiro, Forcarei e a Estrada. Dados os tempos e a imposibilidade dun acordo que pase pro pleno, facemos o rogo de que o Goberno provincial valore posicionarse públicamente en contra deste evento antes da súa celebración. Gracias, señor Jácome. En todo caso, no nome do Goberno, xa lle digo aquí públicamente, por lo tanto, que a oposición xa sexa hoxe pública, que nos estamos en contra de todos os actos que teñan que ver con maltrato animal e consideramos que as cacerías no século XXI non poden ser asumidas por unha sociedade que quere respetar os animais e que está en contra do maltrato. De feito, eu teño unha invitación para participar na clausura. Xa lle digo que a presidenta non vai participar deste tipo de actos, pero falo no nome do conxunto do Goberno, que quede públicamente claro que non rexeitamos ese tipo de actividades.